Tras 6 semanas de movilizacións que, ademais de protestas, caceroradas e escritos, incluíron unha recollida de sinaturas e o seguimento masivo da folga, a comunidade educativa do Ceipo Grupo conseguiu finalmente o seu obxectivo. Esta mañá incorporábase a mestra que asumirá a titoría de terceiro B durante todo o curso. A situación no cole agora é unha situación de normalidade, onde non só se recuperou esa normalidade no propio terceiro B, con unha titora de referencia que os nenos e as nenas pois se poden acudir non só a nivel académico, sino tamén a nivel emocional, que é fundamental en esas idades de 7 e 8 anos como teñen esos nenos e nenas, sino tamén no resto do alumnado e no resto do profesorado, porque se poden retomar e incluso iniciar proxectos educativos que estaban paralizados. A Consellería de Educación deu finalmente marcha atrás e tras reiteradas negativas autorizaba finalmente a incorporación dun docente en sustitución da titular da praza que marchara en comisión de servizo, corrixindo así o que dende o centro sempre consideraron un erro administrativo. Estábamos falando de que se deu unha circunstancia de unha vacante producida por unha comisión de servicios da titular da plaza e que mentre esta titular da plaza estaba cubrindo outro posto de traballo en outro colexio, facendo o seu traballo en outro colexio, aquí estaba esa vacante. Se mañá se produce unha vacante por enfermidade dun profesor, automáticamente se cubre, ou unha vacante por outro motivo, como foi este por unha comisión de servicios por cuidado de un familiar. E, polo tanto, era un erro administrativo, porque se debería haber cuberto automáticamente coas listas de sustitución de interinaxe e non se fixo. Unha vez que o curso empezou e que ese fallo se detectou, era unha tontería seguir mantendo ese pulso coa comunidade educativa de non cho mando, porque tes o catálogo cuberto. O catálogo estaba claro que, pese a estar cuberto, está obsoleto porque contemplaba 12 unidades de primaria cando o colexio tiña 13 e de aí esa falta de esa titora. Tras a incorporación desta mestra, a AMPA desconvocou as protestas que se celebraban cada luns e procedeu á retirada das pancartas da fachada do colexio, a excepción da que reza por un ensino público de calidade. Aínda así, a pesar de que a principal demanda está coberta, seguirán a insistir ante a Consellería sobre o resto de necesidades do centro, como a reforma da antiga comisaría, a sustitución da cuberta do anexo de infantil, a posta en marcha do novo ascensor, o pintado da fachada do edificio principal ou o arranxo do pabillón.